Ola, bos días, estamos hoxe aquí en Rodeira para presentarvos esta vivenda situada na primeira planta para a venta e que vades a ver e que vos vamos a mostrar ahora mesmo a continuación. Empezamos pola avenida de Orense, onde está situada a casa, que como vedes está a playa de Rodeira, nada, aí a tiro de pedra. Entramos no portal de acceso, onde vemos a porta que dá acceso ao soto, e accedemos ao piso. Hai portal dereito e portal esquerdo e accedemos ao dereito. Xa vedes que toda a vivenda está reformada, feita totalmente de obra nova, e está distribuída en dous dormitorios. Este é o primer dormitorio, está amoblado a modo de estudio. Todo o piso exterior, é dicir, ten ventanas cara ao fronte, cara a Rodeira, tamén cara a parte de atrás, cara a Concepción Arenal. Do outro lado, encima do acceso que dá ao sótano, está o baño, plato de ducha, mampara, todo novo, e a caldeira de gas propano, é dicir, a calefacción e agua quente por gas propano. Accedemos ao dormitorio principal, con armario empotrado, e dende aquí a toda a zona aberta, que é un concepto aberto de vivenda, donde se están as tres pezas principales da zona de día, que é o comedor, a cociña grande e completa, con combi, lavalouzas, fregadeiro, horno en micro empotrado, e un pouco elevado a zona do salón. Estado en perfecto, recién pintado, moi moderno. É o fundamental desta vivenda, a súa situación. A 50 metros da playa de Rodeira e na entrada de Cangas. Así que xa sabedes, calquer dúbida, calquer consulta, nos consultades tanto a través do noso perfil de YouTube ou accedendo a nosa página web.